está claro que non é capaz de contar ninguna. Mire, señor Feijóo, os datos oficiais que están aquí nos seus informes reflicten que as medias en accidentes graves e mortais se disparan en Galicia. Non é certo que decrezan, señor Feijóo. E, por outra banda, máis aló das cifras, o que me gustaría é que lle parece a vostede que no pasado ano morreran por prestar o un posto de traballo 47 traballadores e traballadoras. O que me gustaría, señor Feijóo, a vostede que tanto lle preocupa a austeridade ou aforro, sabe, supoño que tamén o vai a desmentir, pero hai un informe do Gabinete Técnico de Comisión Obreras que cifra no noso país o custe da sinestabilidade laboral en Galicia en nada máis e nada menos que 1.040 millóns de euros, señor Feijóo. Non sei que lle parece, ainda que xa sei que non é por bonamía que non a ten semella, porque frivolizar con 47 mortos é bastante grave, solamente me gustaría que explique que é o que está pasando. Porque, mire, eu supoño, señor Feijóo, non sei se o sabe tamén cos datos da EPA, que son indefinidos os contratos no noso país nun 9,7%. O resto son precarios. Non sei se vostede coñece, señor Feijóo, que desde que é presidente o seu orzamento adicado a prevención laboral se reduciu nun 65%. Non sei se sabe, señor Feijóo, cales son as condicións nas que traballa a xente no noso país, con xornadas precarias, con xornadas extenuantes, con un mal vivir absoluto. E non sei se coñece, igual sí, ou igual é o seu modelo laboral, señor Feijóo, este libro magnífico, O Mercader de Venecia, no que semella que o capital quere cobrarse a súa libra de carne. Vostedes, coas súas políticas, terrorismo empresarial, se están cobrando a súa libra de carne. E a nos nos gustaría, señor Feijóo, que lle dixera aos traballadores e traballadoras deste país si vai a seguir reducindo o orzamento adicado a prevención e si vai a seguir apoyando esas contrarreformas laborais que, insisto, causan enfermidades e mortes en Galicia. Vai a seguir así, señor Feijóo?